O menor tamaño do mexillón fai que caia lixeiramente o seu valor. As conserveiras mercan menos produto que se está a comercializar máis en fresco. O sector do mar conta con moitos frontes abertos e o mundo do mexillón tamén é un dos afectados. Está indo ben, nos estamos vendendo ben, si ben é certo que non estamos vendendo tanto tamaño, o mexillón non medrou que medraba outros anos e entón a maioría estamos vendendo nun tamaño máis pequeno. Esta reducción do tamaño dos mexillóns ten as súas consecuencias no mercado, xa que as conserveiras non se fan con tanto produto. Casi non estamos vendendo nada para conserva, moi pouco, porque non o rendimento. A ver, que para comer así en fresco está bo, pero non ten o porcentaxe de carne que lle gustaría, por exemplo, as fábricas. Pero bueno, o mexillón está bo. O valor veuse reducido lixeiramente ao ter un menor tamaño, aínda que o sector está a rexistrar un bo número de vendas. Bueno, pero porque non hai, como non hai tanto, como hubo moito desprendemento, o mexillón non medrou e non hai tanto, pois o valor, bueno, polo menos eu son de Omega, pois temos un precio estable e entón o precio está ben. Gustaríanos que fora máis, pero bueno, está ben. Ademais, este ano tamén houbo unha maior mortalidade do recurso nalgúns puntos, como na Ría de Arousa, e as mareas vermellas fixeron acto de presenza ao longo do ano. As mareas vermellas depende cando veñan, porque, a ver, é algo natural e non podes evitalo. O que pasa, si depende, si se colle nunha época en que non vendeches ou o mexillón está floxo como este ano, sí que afecta máis. Pero, bueno, é algo natural, non podemos prevelo.